O primeiro paso é descargar a aplicación Moodle Mobile en Google Play ou en App Store. Unha vez que a temos descargada, accedemos á aplicación e escribimos o nome do noso sitio. Unha vez que temos o nome do sitio, conectamos e na seguinte páxina teremos que escribir o nome de usuario e a nosa contraseña. O primeiro que veremos ao acceder será a nosa área persoal, onde podemos ver todas as asignaturas nas que estamos matriculadas. Ao entrar en cada unha das materias poderemos observar os distintos ficheiros e actividades que colgaron os nosos profes. A continuación das materias podemos ver as actividades que teñen próxima a súa data de entrega. Podemos ter varios tipos de tarefas. Ao abrir a tarefa, a mestra ou mestre xa nos dice que temos que facer, neste caso, descargar o ficheiro, responder as preguntas e volver a subilo para que poida corrixilo. Unha vez que o teñamos feito, dámoslle a engadir entrega e añadir ficheiro. Podemos seleccionar distintos tipos de archivos, álbum de fotos, sacar unha foto ca cámara, audio, vídeo ou archivo, que será o que teñamos que subir neste caso. Seleccionamos o archivo, dámoslle a guardar, despois a OK e xa temos o archivo entregado para calificación. Tamén nos podemos atopar ante outra opción de tarefa, que teñamos que contestar directamente á actividade. Dámoslle a agregar entrega, escribimos a resposta e dámoslle a guardar.